Os gandeiros do Barbanza reclaman medidas drásticas para combater os ataques do lobo. O incremento da presenza deste animal na Serra do Barbanza derivou en constantes perdas para os gandeiros, chegando moitos a darse de baixa ante a imposibilidade de manter as explotacións. Hai uns peches delimitados para que o gando, que fixo a Xunta no seu momento, para que o gando estea pastando neses peches. Neses peches nós temos que coidar o gando, temos que seguir alimentando, hai que comprar rolos de palla, e os que botar, hai que ter o que hai que ter. Eso costa cartos. Hoxe manter unha vaca costa moitos cartos. E se ao final do ano non lle somos capaces de sacar unha cría, isto é inviable total. Ante esta situación, as distintas asociacións de gandeiros iniciaron unha campaña de recollida de sinaturas, instando ás Consellerías de Medio Rural e de Medio Ambiente a artellar un sistema de batidas que axude a reducir a poboación de lobos na serra. Estamos pedindolle a administración que se nos solicite un sistema de batidas, non digo acabar con eles, pero sí queríamos facer unha falsa de quitar un tanto por cen para que nós podamos seguir tendo animales, e eles que sigan co seu gusto, pero realmente nós non podemos perder máis dun 80% das nosas crías porque isto non sería viable. Ademais de acabar con aproximadamente o 80% da cría nas últimas semanas, os ataques do lobo non se limitaron ao gando, senón que chegaron tamén a ferir e matar a cans de caza. E estes días de atrás, incluso, pois non só atacou a gando vacún ou cabalar, senón que atacou a perros de cazadores. Algúns foron mordidos, outros foron comidos. Denuncian ademais a pasividade das administracións con respecto á denegación das axudas cando se produce a perda de algún animal. Que son excusas y excusas y excusas para no pagar. Que nosotros no lo queremos que nos paguen, lo que queremos mantener lo que tenemos ya nosotros, que ya lo tuvimos que comprar antes. Entonces, si ellos no nos ayudan a comprarlo, que tampouco nos ayuden a acabar con ello. De non tomar medidas, os gandeiros vaticinan o fin da actividade na Serra do Barbanza, co consecuente abandono do monte e a perda do seu valor económico.